Bueno, este é o barrio de Labañou, non? Que estamos aquí nas Percebeiras e aquí ao lado temos o grupo María Pita, non? Que é un barrio de vivendas sociais que foi construído nos anos 60 e daquela construído como no medio da nada, non? Casi non había estes edificios, a cidade foi no absorbendo, non? E agora estamos nunha zona totalmente urbanizada, non? Este solar leva toda a vida, non? E foi un solar onde xente do barrio fixo parte da súa vida, non? Mismo os nenos para xogar, para baixar hasta as rochas. No ano 85 había algunha vivenda pequeniña, non? Pero ao longo dos plans xerais da cidade pois foi aumentando a edificabilidade hasta chegar no ano 2013 na que está ahora, non? Que son 60.000 metros cuadrados. O proxecto actual conta de varios bloques de edificios, non? Que taparían todo o grupo María Pita, non? E tamén quedarían totalmente apantalladas debido á altura, non? Hai 20.000 vivendas baleiras na cidade, non? Entón creemos que con outras políticas de vivenda a cidade tamén podería seguir medrando, non? As vivendas son moi caras, non? Aquí ao lado temos unhas vivendas novas que son as que están construídas sobre o antigo barrio de San Roque de Fora, non? Miras os precios, non? En calquera páxina son uns prezos moi elevados, moi lonxe de que unha persona normal poda chegar a eles. Si é certo que hai un 40% de vivenda protexida no plan especial. Nós non estamos en contra das vivendas protexidas, non? Si que estamos a favor e creemos que hai un problema co alugueiro na cidade. Hai outras maneiras, non? De construir estas vivendas sin ter que construir nesta parcela, que é unha parcela privilexiada. É o único espacio baleiro en toda a bahía da Coruña, non? A proposta da asociación veciñal pois, sería crear un parque urbano, non un parque que quede lonxe da cidade. Na Coruña hai moi poucos espazos verdes, a Unión Europea recomenda 15 metros cuadrados por cada habitante e en Coruña só hai 10 metros cuadrados. O plan xeral protexe a vista desde a avenida de Labañou. Na ficha detallada do Pexón pon que desde a avenida de Labañou tense que ver a Torre de Hércules. Cúmprese a Lei de Protección do Litoral e a Lei da Paisaxe, non? Que son normativa de aplicación directa que pasaría por diante do Pexón. Non basta non decir que están seguindo a legalidade, porque o Concello e o Goberno ten a obligación de buscar solucións aos cidadáns, non? E é evidente que necesitamos zonas verdes e estas zonas verdes non se consiguen de casualidade, sino que teñen que vir de decisións políticas e obter estos terreos para a cidadanía.